Bo día, benvidos a todos aos Diálogos de Paderne. Especial saúdo para todos aqueles que nos estades escoitando dende Radio Filispín e temos o prazer de contar de novo con César Caramés para falar deste documental que xa tivemos unha pequena conversa, pasaron xa uns meses, xa temos un libro tamén para todo o público galego. Darche a benvida e xa directamente unha pregunta. Que tal foi a presentación documental, recorrer todas estas vilas, ver xa este traballo por fin de cara ao público e como foi a recepción? Ben, antes de nada, obrigadísimo de novo por me traerdes aquí, é unha maravilla estar convosco, por escoitar as túas preguntas que sempre son tan inteligentes e ben direccionadas. Ben, a resposta do documentario está sendo moito máis positiva do que poderíamos pensar nun principio, entón estamos moi contentos e moi satisfeitos. De feito, incluso pode chegar a ser esgotadora a cantidade de presentacións que estamos facendo por todos os lados. Está vendo moito público e, ademais, ao remate, que hai sempre un coloquio, as preguntas que está facendo a xente son moi interesantes e moi enriquecedoras. E, ademais, tamén é moi interesante ver o efecto que produce en moitas das persoas que acaban de ver o documental como de ilusión, incluso, de orgullo e de descoberta dunha realidade que non coñecían, cunha ilusión que anima bastante, a verdade. Está sendo moi ilusionante. E non sei se este plantexamento que tiñas ao principio, supoño que existirían certas datas, certas vilas para presentar, se se está multiplicando, se estás notando que esa ilusión, ese boca a boca tamén vai tirando o documental e vai tirando de descubrir esta revolución galega. Sí, de feito, eu creo que se propaga por si mesmo, é dicir, alén de que teña máis ou menos publicidade, o que nos está permitindo estendelo tanto é que a xente que o ve unha vez, ás veces fala de que quere velo outra vez, e tamén intenta leválo a outros sitios. Entón, están chamando moita xente de diferentes lugares porque alguén o viu primeiro en tal sitio, entón chaman do outro lado para votalo. E sí que está tendo un éxito bastante considerable no sentido de número e extensión no terreo das presentacións. E, ademais, de número de persoas que asisten, é bastante elevado. En algúns sitios é espectacular, de feito. Está saindo moi ben. Este título é realmente directo, 1846, Revolución Galega. Non falas de levantamento, non falas de pronunciamento militar. Cal é a importancia realmente deste título? É que, por exemplo, eu creo que vou poñer un caso moi concreto que aconteceu o ano pasado. Nunha conferencia que deu Ramón Villares para o Consello da Cultura, dixo abertamente que non se lle chamara Revolución Galega a este movimento ata o século XX, cando supoño que se referiría a cando Tetamasi sacou o seu libro de la Revolución Gallega de 1846. Claro, iso vai radicalmente contra as propias fontes que temos do 1846, tanto as que aparecen na prensa, como as que aparecen na prensa internacional, como as que aparecen na documentación do Goberno Civil de Pontevedra, por exemplo, no que se chama directamente revolución, moitas máis veces revolución, que pronunciamento que é moi minoritario, sobre todo na documentación do Goberno Civil. Tamén hai que ter en conta que a palabra revolución neste momento non ten o significado que vai adquirir despois co avance do socialismo, do marxismo, que é unha cousa un pouco máis complexa. Pero sí que a expresión que hai é revolución, e a revolución nese momento, a pesar de que fala dunha revolta social, sen unha definición moi pechada, o que quere dicir tamén é que trascende o que é o propio pronunciamento. De feito, unha cousa que nos chama moito a atención de toda a documentación do propio momento é que están falando dunha participación popular masiva, moi forte, e iso bota pola borda totalmente o relato de un simple pronunciamento ou de que só foi un pronunciamento e co fusilamento dos líderes acaba todo. Entón, escollemos revolución porque é o máis riguroso coas propias fontes do momento e tamén porque creemos que é unha forma de cuestionar o relato que temos agora mesmo metido. Insisto, Villares é un historiador moi recoñecido, aínda segue mantendo esa narrativa no presente. Entón, precisamente para confrontar directamente esa narrativa con datos e con razoamento un pouco diferente, é porque escollemos directamente ese nome. Además, porque tamén é o tradicional, se queremos, desde Tetamasi, é certo, como historiador, pero xa antes lle chaman, podemos incluso remontar a Bernardo Barreiro, en 1883, no Galicia Diplomática, tamén lle chama Revolución Galega. É dicir, é moi anterior. Aparece así, Revolución Galega. Entón, reivindicar esa realidade fronte a un relato que oculta, creemos que tiña que facerse así, directamente, con
con valentía, nesse sentido. Sen dúbida. Na primeira conversa que tivemos, algo que se repetiu moito foi, polo menos pola miña parte, esa sorpresa de ver como todas esas fontes documentais parecían pasar totalmente despercibidas para gran parte dos historiadores que agora mesmo estamos nomeando. Non sei se logo da estrea deste documental te estás atopando con que algún empeza a revisar un pouco as fontes e parece que intentan que darlle luz, digamos, ou todo o contrario, seguen encasillados nesta postura que parece a veces abraiante, de dar as costas a cousas que están aí. Home, no propio documentario temos xente como a Ramón Veiga ou como o catedrático de Historia Moderna Isidro Duber ou como Cortizo, o profesor de Moderna, que abertamente falan de que hai unha participación civil masiva ou de que ten unha importancia a Revolución Galega nomeada así no XIX trascendental para entender o século XIX, que tamén di moitas cousas de como é a Galiza dese momento, que racha esa imaxe de atraso, periferia, marginalidade fronte ao relato españolista mayoritario. Entón, sí que hai, está vendo cada vez máis historiadores que se están, non é que mudasen, é que isto xa o pensaban antes, simplemente foi que lles fomos preguntar. Eu creo que o tema da aparición da recuperación das fontes tamén vai provocar, de feito, eu creo que o está provocando, non está vendo unha resposta por parte de, non é unha crítica elaborada nin ao documental, nin ao libro, nin a nova proposta interpretativa por ningures. É dicir, non, eu creo que ten moito que ver coa cantidade de fontes primarias que estamos utilizando e que por si mesmas son bastante clariñas. Dicía, sempre comenta a Antón Santos que as fontes falan por si mesmas. Entón, é moi difícil integrar esa radicalidade das fontes na narrativa dun simple pronunciamento no que acaba co fusilamento dos líderes e que despois o nacionalismo reinterpreta anos despois, décadas despois, incluso chega a dicir Ramón Villares, como un acto nacionalista, un acto nacional, claro. Cando tes fontes do propio momento que están falando de independencia de Galiza ou fontes mesmo anteriores e posteriores tamén que o significan así, ou cando te das de conta de que este colectivo que dirixe desde a parte civil a Revolución Galega ten un pensamento moi elaborado, que é socialista abertamente, dito así 6 meses antes, e que é abertamente nacionalista porque falan de que Galiza é unha nación, xa no ano 1842. Entón, cando ves iso, entendes moito mellor todo o que vai acontecer. É moi difícil negar ou argumentar contra iso. É unha prova de forza moi ou se elabora outro relato integrando nesa postura do pronunciamento simple que despois se galeguiza, ou elaboras unha outra forma de velo distinta, ou desde aí é imposible, creo eu, entender iso. De feito, outro dos puntos que podería parecer polémico antes de estrearse este documental é ese componente nacionalista, mesmo podemos falar nalgún punto mesmo de independentista, que parecía que era algo que non costaba moito, parecía que se intentaba agochar tamén, pero unha vez que se ve o documental, o que ti estás dicindo, as fontes están falando claramente. Non sei neste senso que foi máis complicado, falar de revolución ou non de revolución, se o centro estaba en Madrid, se estaba na propia Galiza, que pensas que é o que aínda resulta complicado, mesmo coas fontes, de que a xente acepte ou que certos sectores vexan esas fontes e polo menos o que ti dis, que se as queren contraargumentar, polo menos fagan referencia a elas ou intenten facer un relato pois con evidencias, como ti dis, acudindo ao que está escrito. Eu creo que é máis fácil aceptar o desenvolvemento popular, é dicir, o apoio popular ao movimento, que a dirixencia deste movimento, a dirixencia civil, sexa abertamente independentista. Pero claro, ou incluso podes facer a xogada de dicir que non todos eran independentistas, que seguramente, que incluso pode reducir o independentismo só a Faraldo, por exemplo. Poderíase facer iso. Esa parte de que o nacionalismo dese momento, eu creo que hai que chamar nacionalismo, porque no momento en que están falando de conquistar a nacionalidade, que están falando de que non imos ser máis que galegos, ou que se están comparando con Italia, con Polonia, con Irlanda, que son movimentos de independencia nese momento, é dicir, é incuestionable que o que están dicindo é o que están dicindo a pesar da censura de Narváez, por exemplo, no 45 con El Porvenir, ou antes, cando falan de que Galiza é a nación céltica ou gallega, ou cousas polo estilo,
evidentemente, como lles vas chamar entón? Ademais, é que é unha terminoloxía que é habitual para a historiografía europea para os movimentos de reivindicación nacional da altura. É dicir, a ninguén se lle ocorre chamarlle a Mazzini de outra forma que non sexa nacionalista ou, vamos, negar que sexan nacionalistas, ou a John Ireland dicir que non son nacionalistas, non se lle ocorre a ninguén. Esta xente está vivindo na mesma época que eles, está utilizando a mesma terminoloxía. Entón, eu creo que o problema é máis problemático para a historiografía española asumir a radicalidade nacionalista da dirixencia desta revolución que tivo moita repercusión popular. Porque a repercusión popular podes argumentalo de moitas maneiras e podelo subsumir no teu relato. Pois mira, si, montástela moi parda no ano 46, apoiou moita xente polo tema do sistema tributario, que foi por iso, evidentemente, mas pola carestía que vivía nese momento por mor da crise capitalista e agraria internacional, que tamén nos afecta a nós, evidentemente. Entón, nese momento de contradicións, efectivamente, hai un apoio popular masivo. O que pasa que, claro, é un apoio popular masivo a un poder galego, que é o goberno de Galiza, que está dirixido por esta mesma xente que 6 meses antes di que non imos ser máis que galegos. E cuxo primeiro punto que acordan, no articulado do día 16 de abril, anúlanse os actos do goberno de Madrid, e o número 2 nós pasamos a ter todo o poder, e que, ademais, suprimen a policía, transforman a Guardia Civil nun corpo novo, crean milicias populares por toda Galicia que se chaman os defensores do povo cun salario marcado que teñen que cobrar, expropian o Banco de San Fernando para pagar ese salario dos voluntarios e incluso crean unha comisión a partir da Universidade de Santiago para estudar un novo plan de ensino, poñeno así, baseado nas doutrinas do libre ensino, aplicando ya un novo sistema de ensino no país. Están actuando totalmente de forma soberana. Se te paras a pensar que os mesmos que estaban falando dicíndose radicaladas a pesar da censura de Narváez, eu creo que é moi difícil de cuestionar o peso que teñen eles dentro diso. Que hai outros factores? Sí, claro. O progresismo ten moitísimo peso tamén. E incluso os moderados, unha parte importante dos moderados galegos, apoia tamén esta revolución. É dicir, as revolucións, eu creo que xa faláramos de outra vez, son procesos moi plurais, ata que triunfan non se ve un factor hexemónico que determine un relato a posteriori sobre como o que aconteceu. Cando as frustran, cando son derrotadas, quedan en cueiros. Entón ves os distintos fragmentos, tipo, escoller o fragmento que queiras. O que é incuestionable, o goberno galego está hexemonizado principalmente por galeguistas, sen dúbida ninguna. Despois, a partir de aí, ten apoio popular. Eu creo que hoxe é innegable. Incluso o último Barreiro, nos últimos anos da súa vida, ata ele se sorprendía do apoio popular que tivera, por exemplo, cita nos libros perdedores que en Campo de Mil había 60 e tantas persoas armadas defendendo a revolución. Entón, claro, iso é moito máis fácil de integrar co outro. O outro é moito máis complicado. E, bueno, o tema do socialismo xa infinitamente máis. Sen dúbida. Porque moitas das críticas que eu estou vendo, tampouco estou vendo moitas que conste, parecía que as críticas eran moito máis fortes antes da estrea documental que despois, por algo será. Moitas delas son con certo presentismo. Digamos o que ti estabas a falar, parece que queren que alguén fale pois de nacionalidade ou mesmo de socialismo como se estiveramos xa pois, no século XXI, cando obviamente un ten que acudir ao momento en que se estaban escribindo esas verbas e ao contexto europeo. A min, obviamente, que me gusta todo o que é ese protosocialismo, podemos falar que se estaba a desenvolver nese momento na Europa. Desto falamos tamén na primeira conversa, de como a Galiza non chegaban as cousas a través de Madrid, sino que moitas veces chegaban a través dos portos. E cando ti estás falando desta revolución e cando ves tamén no documental, moitas das medidas que se tomaban son moi adiantadas ao seu tempo e teñen unha clara relación, penso, con ese nacemento do socialismo, con ese nacemento da preocupación social, pero cunha implicación moi galega. Eles coñecen moi ben en donde teñen que aplicar esas medidas e como teñen que adaptalas para o seu propio povo. Obviamente, isto non fala dunha revolución, que eu tamén vou chamar revolución, pero que é criada, feita dende galegos e para galegos. É algo realmente que debería chamar a atención e que se deixamos de lado todas esas críticas criadas parece que a priori, que despois xa non se desenvolveron tanto, debería facer avanzar moito a Academia Galega a hora de ver. O falamos tamén, penso que outra vez, falamos dos irmandiños, falamos do Reino de Galiza, falamos desta revolución e sigue pervivindo esa necesidade de revolución, de reafirmar a identidade galega. Non sei se te pensas que ese fío chega hasta esta revolución de 1846. Eu creo que é bastante evidente. E despois, seguindo co que dicías ti,
o tema dos contactos internacionais e do avanzados que estaban. Eu non me acordo se comentamos de outra vez, o mapa que debemos marcar neste contexto europeo é unha Europa que non ten aínda tecido ferroviario sólido, que non ten unha comunicación por terra forte, que as redes de diligencia son bastante precarias, o telégrafo hai liñas moi pouquiñas liñas, unha que une Lisboa con Madrid. En ese mesmo contexto, nós que xa temos por mar uns contactos bastante importantes desde que nos reintegramos no comercio internacional na metade do século XVIII, resulta que en 1820, a partir de 1820, aparece a máquina de vapor no mar. Os barcos de vapor estenden o seu control. E resulta que temos vapores ingleses cada 2 por 3 cruzando polas nosas costas, que nos traen información e que nos levan información, levannos a nós tamén. Entón, percibir iso así é que Madrid, nese momento, non ten tecido ferroviario, non as illas de posta, como chaman daquela, son daquela maneira, son asaltadas cada 2 por 3 por foraxidos. Eu que sei, para ver como son os contactos, por exemplo, estamos na época de Roma Santa, dicíndolle a xente de Ourense que os vai guiar, como se estivésemos na Idade Media ou peor, ata Santander, que é un dos principais portos do Estado español, para ir traballar polo monte Matos. É dicir, estamos nese contexto histórico. Entón, mentre está pasando iso, resulta que por mar tes vapores pasando cada 2 por 3 e chegando aos nosos portos e levándote en nada a Inglaterra ou a Francia ou a Bélxica. Entón, unha vez que entendes iso, entendes moito mellor que esta xente, o que dicías ti, as medidas que están aplicando, por exemplo, son criticados na prensa con tópicos antisocialistas. No 45, a mocidade nacionalista del Porvenir, e despois o goberno galego, nas medidas que aplica, tamén son criticados con tópicos antisocialistas. De feito, cítase no documental e tamén no libro, el católico di esta bullanga, que é como se chama a revoltas obreiras en Cataluña na década dos 30, reducíase a que, falando da Revolución Galega, do movimento, o que a historia oficial chama pronunciamento de Solís, esta bullanga reducíase a que os proletarios se enriquecesen quitándolle o que tiñan aos propietarios. Digo así, literalmente. E despois tamén se fala de impostos aos ricos por parte das xuntas revolucionarias locais, ou temos incluso na documentación do arquivo do Goberno Civil de Pontevedra unha carta dun abogado de Portas falando de como constitúen as milicias populares ou os defensores do povo no Concello de Portas, e como unha das primeiras cousas que fan é meterlle impostos aos ricos da zona e incluso rodear as casonas deles armados para impoñerlles medidas desas. Entón, estamos vendo que hai unha vocación de, incluso no segundo número do boletín do Goberno Galego, de la Revolución, nun texto escrito claramente por Faraldo, que se nota moitísimo, unha das cousas que fan é dirixirse ao suxeito revolucionario. O suxeito revolucionario é algo insólito na Península Ibérica nese momento, son os labradores, os labregos. Non é verdade, labradores está falando para aqueles que queren mobilizar en nome de quen está falando. Entón, vese unha unidade de nacionalismo e clase tamén moi interesante, e tamén que ves claramente que a idea é o que dicías ti, están utilizando conscientemente en unha estrategia clara as ideas que estaban pensando, que formulaban había 5 ou 6 meses antes nos seus propios boletíns. Iso sí que rompe moito o esquema de atraso, marginalidade, illamento. Claro, é a idea que teñen os de Madrid con respecto a nós, pero claro, que non cadra co que pasa sobre todo. Claro. E de feito estamos falando dunha revolución que non é propia só das grandes cidades, que chega a vilas moito máis pequenas, que se multiplica, que cando ti acodes a documentación parece que eso non foi algo que fora duns intelectuais que lle deran as costas ao povo e que simplemente utilizaran, non. O povo asume esa revolución e fai na propia. Sí, aí fixeronme unha pregunta moi interesante nunha das proxeccións, que era que é o que fai diferente isto de outros pronunciamentos. Non, o documental é do que vai. Pero hai algo material. Eu creo que hai moitas cousas materiais, pero é moi difícil de explicar a un pronunciamento un apoio popular de semellante magnitude a calquera movimento político no XIX. Di Cortizo no documental é o maior exilio de toda a historia do XIX en Galiza, para Portugal e para unha vez que é derrotada. E despois, hai algo que é moi difícil de explicar, que é como en Campo Lameiro, o dato que daba Barreiro, hai 60 e pico homes dispostos a coller as armas, deixar as súas familias,
É dicir, é bastante complicado. É dicir, nun momento de carestía económica e do aumento dos impostos, por exemplo, na zona de Salvaterra, Tomiño, hai case 200, aparecen no Boletín Oficial Provincial, buscados por tomar as armas, parroquia por parroquia, é dicir, de tal parroquia, tantos. Son case 200 labrejos que tomaron as armas, marcharon da súa casa e organizáronse nunha partida. É moi difícil de explicar iso sen reducindo a un pronunciamento. Entón, o impacto na sociedade foi brutal, afectoulle a moitísimo territorio de Galiza e ten un componente de clase bastante evidente, se non é impensable. O componente é claro, abaixo o sistema tributario, eliminar a reforma de Monsantillán, que aprobaran o ano anterior e que multiplicaba un 200% que tiña que pagar a clase campesiña galega, e despois que o que se o que tiña que pagar Galiza no novo sistema tributario multiplicábase por 2. A ascripción do que tiñas que pagar neste sistema tributario era bastante segundo lles parecía, é dicir, non por un cálculo. Hai unha crítica fortísima xa na prensa da época contra a aplicación dese sistema en Galiza porque nos vai arruinar, porque é imposible que cheguemos a pagar semellante barbaridade e tal. Entón, hai unha sensación de agravio nacional ou territorial, ou como lle queiras chamar, de que con nós nos obrigan a pagar moito máis. Hai un componente de clase nese dos labrejos, nese novo sistema tributario, despois, indo por riba, tes unha crise agraria e económica que afecta a toda Europa nese momento. E o sorprendente sería a liña tradicional de interpretación que aquí non afectou. Iso é sorprendente, é dicir, parou no Miño a peste da pataca, para arriba non pasou, a pesar de que houbo revoltas, incluso en Betanzos hai unha rebelión nunha das parroquias en pleno xaneiro. Non ten nada que ver co que vai pasar despois. É como son dous campos completamente disociados. Ou a Revolución de María da Fonte, que tamén se ten dito, non ten nada que ver co que está pasando aquí ao lado, a pesar de que a prensa está dicindo todo o tempo que están compinchados, que fixeron xuntos, que non sei que, e a pesar de que os revolucionarios portugueses lle dan amparo á guerrilla galega que resiste despois no verán e no inverno do 46 e do comezo do 47, a pesar de todo iso, son cousas distintas. Iso é moi difícil de explicar. Entón, eu creo que hai un componente popular moi forte que sorprende a calquera que o vexa en relación ao resto dos movimentos do 19 que hoxe en día coa documentación riba da mesa iso é innegable, vamos. Iso non se explica porque queiran apoiar. Te imagina que un labrejo ou un xornaleiro ou un obreiro da Coruña deixa todo, arrisca o status da súa familia porque quere que o candidato a casar coa raíña Isabel sexa Enrique de Borbón en vez de ser o conde de Trapani. É dicir, iso é moi difícil de entender desa maneira enrevesada que temos aí presente. Digamos que sería difícil de todos os xeitos de entender, pero é unha óptica, digamos, da historia que é dos grandes persoeiros, que dá un pouco a espalda ao pobo, o que vai bulindo realmente sobre o terreo. Pero vemos isto, vemos certo presentismo nas críticas, vemos tamén como moitas veces a visión pivota máis do que sucede o que interesa en Madrid, o que realmente está sucedendo en Galiza, pero ti cal dirías que é realmente o pecado original, vamos decir, da interpretación que se estaba dando hasta o momento desta revolución? O pecado original é intentar integralo dentro dunha historia española previamente deseñada para justificar o Estado actual, o réxime actual do 78, do Estado unitario español actual. E despois eu fixen un artigo para Orgullo Galego o ano pasado que se chamaba así, o pecado original desta interpretación, que era, por exemplo, considerar que Juan do Porto, que é a primeira fonte que temos, é o primeiro libro que historia isto, escríbese en xuño de 1846, entón, xa o propio feito que este escrito en xuño de 1846 dinos moitas cousas. Dinos que non vai recoller a guerrilla posterior de Buceta porque aparece en agosto os ataques, aparecen na prensa en agosto na documentación do Arquivo Militar de Ferrol, por exemplo, ataques concretos, aparecen, iso é en agosto. Entón, aí iso xa non vai aparecer. E despois diche tamén outra cousa. É moi difícil que estea escrita por dirixentes ou participantes na revolución porque a parte militar foron fusilados, os asesores sí que escaparon e tal, e os secretarios e os cargos máis baixos, e despois os líderes civis están todos exiliados en Portugal, están presos en Peniche nese momento. Entón, dixe iso xa de partida. Despois, se o lees en profundidade, daste de conta que Juan do Porto
fai un panexírico de Solís, fai un enxalzamento de Solís todo o tempo, e ademais é ultra crítico coas decisións que toma a Xunta de Santiago I e a Xunta do Goberno de Galiza despois. Chega a dicir que puxaronse a legislar en vez de organizar, estáos criticando todo o tempo. Di que non entende porque anulan os actos do Goberno de Madrid, o propio texto está dicindo iso. Claro, sorpréndeste, se partimos desa base, sorpréndeste que a interpretación que lle dá Barreiro é a de que é un pseudónimo dun nacionalista galego, porque claro, unha cousa que non pode evitar Juan do Porto é falar das voces que piden independencia de Galiza ou emancipación gallega, aparece así Claro, iso é terrible, porque como vai ser que estes tipos estean promovendo iso no 46? Non pode ser. Non lles cadra. Entón, que forma hai de explícalo? Nada, Juan do Porto ten que ser un pseudónimo dun radical destes. E quen son os máis radicais? Pois ou Rúa Figueroa, que é o socialista super radical, ou Faraldo, que é un tuliño, de feito, Barreiro describiu como un mozo de ideas precipitadas, inconexas, bueno. Esta é a xustificación de que Juan do Porto, nese libriño que fai sobre a Revolución de 1246, utiliza esa terminoloxía. Claro, cal é o problema disto? Cando topas que Juan do Porto efectivamente é un abogado real, que toda a visión que está dando é desde o lado de Solís, é que tivo incluso cargos ministeriais de recolecta de Foixuiz en Santiago, vamos, que está documentado por todos os lados, que foi un personaxe real. E despois, cando xa acabas descubrindo que houve unha polémica na prensa entre Faraldo e Romero Ortiz e el, por outro lado, que se responden na propia prensa, precisamente porque Faraldo e Romero Ortiz din que o libro non vai dicir a verdade. E incluso, despois, na segunda edición do libro, aparece unha resposta a Pío Rodríguez Terrazo, que é o presidente do Goberno galego, tamén galeguista, provincialista, dicindo que esas críticas que lle fai Pío Rodríguez Terrazo acusando de que non está dicindo a verdade, tamén que non é certo, que non sei que. Ou seja, está habendo unha polémica entre o sector civil provincialista e Juan do Porto, pola versión que está dando. Entón, como vai ser Juan do Porto o pseudónimo dun nacionalista radical? Se está debatendo con eles. Entón, Faraldo está mal da cabeza, está discutindo consigo mesmo na prensa, non ten sentido ningún. E ainda por riba, na refutación que promove o capitán xeral de Galiza, Villalonga, unha refutación ao libro de do Porto, critica especificamente que enxalza a Solís e que se pasa moitísimo nas críticas á Xunta Revolucionaria. De feito, di que son os que realmente están movendo todo e que o gran erro da Xunta de Goberno de Galiza foi darlle responsabilidades a Solís, que era un completo inútil. É dicir, que o problema, o seu gran inimigo eran eles, que se non era por eles, que ia acabar moitísimo antes todo tinglado. Entón, cando tes todo iso e ves que a inferiorización, a minorización do relato nacionalista na Revolución do 46 se utilizou a partir da interpretación de que do Porto era o pseudónimo primeiro de Rúa Figueroa, despois xa nos últimos anos de Barreiro se chegou a decir que o escribira Faraldo en Peniche, preso, que lle mandou que publicaron co nome do Porto. Claro, cando ves iso, dices, ostra, aquí está fallando a perspectiva de forma bastante clara. Ou, por exemplo, o que atopamos esta semana, que foi interesantísimo tamén. Unha das cousas que se empregou tradicionalmente era que todo este movimento, unha das causas principais era que o infante Enrique de Borbón, que era superprogre, casase fose o candidato apoiado e tal. Entón, utilizábase un relato para dicir que houbera unha reunión de conspiración en Pontevedra, debaixo do Carballo de Santa Margarida, e que xa a historia en sí mesma, ao principio, se xa contan, xa che ranxe por todas as esquinas. A historia é esta. Resulta que Enrique de Borbón chega no seu barco de guerra de 3 paus e 24 canóns, sen que se dea de conta ninguén, aparca detrás da illa de Tambo, unha ría como a de Pontevedra, que están os mariñeiros pasando cada 2x3, desembarca clandestinamente, disfrázase, recibio Xosé María Santos, que é o revolucionario de Pontevedra, e levo agochado ata o Carballo de Santa Margarida, que é un carballo centenario, xa fala Sarmiento del, cheo de lendas e de mitos. E ali había unha mesa de pedra que xa non existe, non a lembra ninguén, igual non existiu nunca, e aí sentaron 12 conspiradores alrededor desa mesa de pedra debaixo dese carballo máxico, e ali puxáronse a conspirar como ian facer a revolución. En esa reunión estaban Rubín, estaba Buceta, e estaba Xosé María Santos tamén, entre os 12 que estaban ali. Despois, cando marchan,
o infante ten sede, e vai disfrazado, pide auga a un labrejo, e o labrejo, en vez de auga, dalle viño. Entón, todo isto considerado historia, entón, o infante disfrazado quere pagarlle cunha moeda de ouro, pero o labrejo non lla quere e el deixalle na ventá. Entón o labrejo colle a moeda de ouro e persegueo para devolverlla porque esquenceulle aí, señor, non sei que. Bueno, todo isto que aparece en Tetamanci serve para xustificar que que todo estaba conspirado, todo estaba organizado, todo estaba argallado antes da revolución. Ben, problema disto. Aparentemente, xa che parece unha lenda. O tema da moeda de ouro, o labrejo, calquera persoa un pouco crítica daríase de conta que isto oculta unha lenda, é dicir, estás colocando... Se te vas á fonte, Barreiro cita isto a partir de Tetamanci. Tetamanci cita isto a partir dun artigo que escribiu un señor que se chama, que era bibliotecario e arqueólogo, que se chama Ramón Álvarez de Labraña, en 1904. Resulta que referencia ao artigo de Ramón Álvarez de Labraña en la correspondencia gallega de 1904 non está nese número. Eu fun ao número, aí non aparece. Entón, poñémonos a buscar, axudoume moitísimo Manolo Gago, de onde sacan toda esta historia. Entón, unha vez que investigamos, Follas Novas de 1904, 10 días antes do que aparece citado. É dicir, Tetamanci confundiuse na referencia, na nota que aparece, non está neste tal que está no outro. Pero claro, resulta que Barreiro cita por Tetamanci, non leu a fonte original. Imos á fonte original. A fonte original é un relato literario de 1904 no que o autor di que ten un recordo de cando ele era pequeno, tiña 9 anos cando foi a Revolución, que lle contou a alguén, que alguén lle contou, e non di quen, esta historia. Ele atrévese a poñerlle nomes aos personaxes. Claro, isto con que choca? Chocache coa información histórica que temos polos arquivos. Eu, por exemplo, atopei no arquivo de Pontevedra informes de inteligencia ao gobernador civil de Pontevedra, ao xefe político por parte de Buceta, asinados por el, Manuel Buceta, dicíndolle que acaba de estoupar unha rebelión en Santiago, dándolle información sobre o que está pasando en Santiago, e dis, vamos ver, se reuniu co príncipe, co infante, antes para planificar a revolución, como está mandando informes de inteligencia, non ten sentido ningún. Choca co que di o propio do Porto, que di que Buceta se suma na metade, que non forma parte de ningún... E choca con que do Porto non di nada de ninguna reunión previa, ni nada. Ben, unha vez que tes iso, que ves que claramente un relato de lenda o que se superpuxe información, o mesmo que pasa con cando lle chamamos francés, en algunhas aldeas chamaselles os mouros que fixeron os castros franceses. Miña avoa contábame, por exemplo, cando eu era pequeno, que Pepa Loba era a que estaba con foucellas na guerrilla durante a posguerra asaltando as casas dos ricos que había pola zona. Entón, fai un sincretismo de distintos elementos. Neste caso, eu creo que é moi evidente. Tes un motivo que existe en todas as case tradicións europeas de folclore, que é o do rei disfrazado. O rei disfrazado que pon a prova, o príncipe ao mendigo, quizás era un dos relatos máis coñecidos nese sentido. Bueno, o rei disfrazado que pon a prova os seus... Despois tes o motivo da árbore como representante do pobo, da soberanía popular, o rei que se xunta ali, con 12, como os 12 apóstolos, nunha mesa de pedra, vamos, clarísimo. Entón, superpuxeches un feito histórico, que sí que hai un feito histórico, que é o que tamén atopamos esta semana, tirando dese fío, que é que o infante, efectivamente, despois de dar voltas por Barcelona e por Cádiz no 45, e parar en Madrid no Nadal dese ano, lía a pardísima sacando un manifesto propoñéndose como candidato a coroa. Se estivese quieto, seguramente sería el e non seu irmán, e non habería ningún problema. Pero como quixo ir de guai, sacou un manifesto. Entón, despois, vai facendo unha especie de campaña por aí adiante, en Cádiz recíbeno como que guai, é o candidato tal. É unha das cousas que fai, cando mandan pa aquí de volta, mandan pa Ferrol para que reciba ordes. Entón, mandan pa Ferrol outra vez para que reciba ordes, e el colle e arrinca para primeiro Santiago, despois Pontevedra, despois visita Vigo, dicindo que está enfermo e bota uns días en Pontevedra. Pero claro, é recibido polas autoridades, dorme no parador, non chega nun barco, chega nunha carruaxe e bota así uns días en febreiro do 46. Aí está claro que hai unha historia lendaria tradicional e superpuxéchelle un feito, que é que o infante estivo ali. Daí que conclúas, que deas como dato histórico real, que houve unha reunión debaixo do Carballo de Santa Margarida, e o problema é que Barreiro fai. É dicir,
e quen di Barreiro di os que repiten a narrativa de Barreiro. Entón, é un pecado original moi gordo a hora de interpretar estes feitos. É porque se é tan pouco crítico con estas historias, en cambio, es super inquisitivo con cuestións como o tema nacional na xeración do 46. Pois é curioso, é dicir, este dato permite este relato permite españolizar o que pasou no 46, dicindo que, mira, ao final todo era polo tema do infante. Os outros cuestionan completamente o relato. Entón, eu creo que o pecado original evidenciase, por exemplo, nestas dúas cousas que che acabo de contar. Por un lado, de Juan do Porto, e por outro, o que pasou isto de aceptar así relatos, porque si mítico. Que de feito é unha explicación abraiante. Por un lado parece que temos que estar continuamente xustificando cousas que teñen evidencia histórica, que obviamente, como ti dis, teñen fontes ás que podes acudir, podes contrastalas, podes mesmo discutilas, pero existe algo sobre o que traballar, e por outro lado, pues, directamente parece que funciona aquilo do a lenda e o teléfono escacharrado de un dixo, do outro dixo, e ao final facemos por certo. Non sei se ti pensas que isto tamén é un pouco, porque eu non sei, falando desta revolución, pero doutras moitas cousas, parecería que non se pode facer realmente a historia de Galiza, a verdadeira historia de Galiza, sen contradecir directamente a historia de España. E parece que iso é un gran problema a hora de investigar e a hora de poñer cousas que, insisto, están documentadas no que debería ser tamén a forma no que nos ensinan estas cousas, porque podería pasar por unha anécdota, se, digamos, isto é un debate historiográfico entre 3-4 persoas, pero non, é que isto debería estar nos institutos, isto debería ser a noción popular, como ti dis, cando estás presentando estes documentais, isto que a xente debería coñecer deste momento histórico. E parece que existe ese pecado original do que estamos falando, de que se contradice a historia de España, resulta complicado realmente, ainda que sexa certo. Eu creo que hai unha intencionalidade bastante evidente. Que ten moito que ver, é algo que tamén se apunta no documental, con como está estruturado o mundo académico no Estado español e do que forma parte tamén o sistema universitario galego. Ti non podes entrar en contradición cos tribunais que te van avaliar ou xulgar e que están compostos por historiadores que avalan o relato nacionalista español ou españolista a nivel estatal. É dicir, o 19, de feito, iso é un relato totalmente teleolóxico para xustificar o presente. Feito, sempre se vende como pasan moitas cousas arriba a baixo, é moi complicado, para que tampouco te pares moito aí. Incluso o tema da francesada, que é unha cousa moi interesante, que tamén tratamos no documental, non? Como iso se desvincula das independencias latinoamericanas, así dunha forma bastante artificiosa, e tamén como o que pasa aquí tamén se desvincula do que está pasando nas independencias latinoamericanas. É curiosísimo, porque son o mesmo fenómeno, realmente. O rei está secuestrado, e como o rei está secuestrado, eu afirmo a miña soberanía en nome do rei Fernando VII. Ti podes coller unha das cousas tamén que me gusta moitísimo cando hai críticas, non? Que é, non, claro, pero os manifestos de Solís ou os manifestos de non sei que, claro, Solís é un liberal e progresista español que se mete nesta movida e que pensa como un liberal progresista español. Ti podes coller iso, podes coller outro e xustificar moitas cousas diferentes. Pero se ti te vas, por exemplo, ao grito de Dolores de Hidalgo, en México, en nome de berra, como un tolo dicían na praza, viva Fernando VII, viva Fernando VII, contra Madrid. Ou se te vas á Revolución de Maio Argentina, tamén está feita en nome de Fernando VII, que é o rei ao que les apelan. Entón, se te vas a iso, colles así, se te chegasen a fracasar esas revolucións, poderías dicir perfectamente, non, que eran unha especie de regionalistas que había por aí, todo isto era en nome de Fernando VII, e podes argumentalo así. E non entender tamén as mentalidades deste momento e facer presentismo, como dicíamos antes, do que estaba acontecendo. E claro, no momento en que non se no que algo tan importante como as independencias latinoamericanas e a invasión francesa acaba sendo totalmente agrupado en la guerra de independencia española e como que houvese unha especie de sentimento nacional xa construído en 1808-1809, que a quen lle contes Hermendrella Carrixa, calquera que coñeza un pouco a historia de Europa nese momento, é bastante, de feito, moi simpático que dicías ti antes, non? Nós temos que partir da idea de que a partir del 2 de maio en Madrid todo o mundo se sente super español e loita contra os franceses en clave nacionalista española de construir unha nueva nación, non sei que, vale. Pero cando falamos de que a dirixencia dunha revolución como a do 46 é nacionalista, é de que o pobo
armado está apoiando un goberno que acaba de anular os actos do goberno de Madrid, iso hai que telo claro, e dixe, pero non todos querían, os labrejos non querían a independencia de Galicia, evidentemente non. Claro, como os campesiños de 1917 non sabían o que era un Estado socialista que ia aparecer coa Unión Soviética a continuación. Evidentemente non. Ou se nos imos á Revolución Francesa, o mesmo. É dicir, os ausculots, moitos deles, terían as ideas claras, pero ter un modelo de Estado contra o que queres construir, eu dubido moitísimo que iso acontecese así, porque iso sí que é un exercicio de presentismo. É como trasladar, como que había opinión pública en 1840 ou en 1809, iso é unha barbaridade. Entón, no momento en que o discurso contra o que estás enunciando que te coarta está dicindo esas cousas e ti tens que estar justificando todo o tempo, evidentemente, calquera afirmación histórica realista, incluso rigurosa, da historia de Galiza como suxeito, vai chocar continuamente coa historiografía española no presente, que parece que é unha cousa que quedou no pasado, pero non, porque ao final un dos grandes fracasos, quizáis, da historiografía española é non superar o peso da ditadura franquista, esa canga que quedou aí atada ao pescozo é que impide unha revisión en serio de moitos conceptos. É que ainda hoxe haxa xente falando de Reconquista, por exemplo, é ridículo. En cambio, están facendo. Din que por unha tradición é o que se está ensinando aos rapazes nas escolas. É dicir, hai unha... Son preguntas nunha oposición na que ti sabes o que tens que contestar se queres ter unha plaza. Porque se sais dese relato oficial... O tema da Idade Media na Península, por exemplo, con os temas da oposición de historia é terrible. Os criterios que utilizan aí. Entón, claro, no momento que iso está acontecendo, calquera afirmación xa non en clave nacional, incluso, se queres, en clave un pouco rigorosa do que están dicindo, vai ser satanizada inmediatamente. E van te acusar a ti xustamente do que están facendo hoxe. Como acabamos de ver co da lenda do infante disfrazado. Bueno, estamos nun país que se decía aquilo de cando se descubriron as covas da Puerta, decían, se é espiritualidade, tiñan que ser católicos, se eran católicos, estaban en España, eran españois, os primeiros españois parten de aí, era toda unha lógica. Ou como cando falan da prehistoria en España, pero que España? Ainda Hispania, Galicia non o ven como tal, pero Hispania era España 100%. Claro, nós temos que dicir que Galequia é o reino medieval de Galicia, chamase Galequia e tal, Galaiquía para os árabes e non sei que, pero resulta hai que darlle 50 voltas para entender que iso tamén é Galiza, unha Galiza máis ampla, pero é Galiza, que se traduce así, ademais, en todo. Pero eles teñen claro que Hispania é España xa para a época dos romanos, non? Que ni sequera era unha provincia, senón que era, bueno, unha demarcación, claro, nunca houve unha provincia chamada Hispania, pero ti estudas a provincia de Hispania nos libros de texto. Hoxe en día, Entón, claro, iso é o que temos en fronte. É a forza de ter realmente, bueno, isto sería outro debate moi amplo, pero a forza de ter realmente unha universidade ao seu servicio. Pasa un pouco cando falamos da Universidade Galega, un pouco como cando falamos da burguesía galega. Bueno, aquí están, pero non sei se serán tan galegas. Sí, pero, sin embargo, o documental sí que ten unha cousa moi boa que é moi multidisciplinar. Todas as voces que se van coñecendo realmente abranguen un amplo abanico das opinións que se podrían dar. Non sei se isto é buscado, se realmente foi xurdindo a hora de ir trazando o guión do documental. Non, é buscado. É buscado porque queríamos que houvese precisamente moitas voces variadas de distintas posicións en todos os sentidos, ademais, que confirmasen ou desen legitimidade ás cousas que afirmábamos no documental coa súa autoridade. De feito, un dos casos que máis chama atención é o do arcebispo de Santiago, pero claro, é que para podermos entender o cristianismo que practica ou que promove esta xente, o Francisco Prieto é un dos grandes teólogos, ademais de ser arcebispo, controla moito, ademais estaba encantado co tema de Faraldo, e os artigos que ten Faraldo falando de teoloxía e de religión, estaba encantadísimo, pareceulle unha descoberta extraordinaria, como estaba isto aquí e non sabíamos nada. E claro, demoslle así, buscamos xente moi diversa, buscamos moita máis xente que non quixo participar ao final porque dicía que non se había capacitado. Por exemplo, hai unha falta enorme de mulleres. Esforzámonos desde o principio en falar con moitas especialistas para que acudisen, pero ao final non supoño que pola propia estrutura patriarcal do coñecemento na nosa sociedade e pola síndrome da impostora que
padecemos, é moi difícil conseguilo, pero así e todo intentamos por todos os medios, sobre todo porque o tema é algo que se trata bastante no documental, o tema do feminismo nesta xeración, é o tema da participación das mulleres na revolución, que tamén é bastante importante, e non damos feito máis do que demos. Sexamos claros tamén que, obviamente, ao defender estas posicións que, como estamos dicindo, pode ter un custo profesional ou un custo na academia, pois, sexamos claros, moitas veces a unha muller o peso de defender algo que non está xa consolidado pode resultar moito máis complicado que a un home. A crítica adoita ser moito máis brutal e as consecuencias adoitan ser moito máis grandes. Sí, e sobre todo máis, porque neste caso eu creo que unha das cousas que cuestiona isto fundamentalmente é a idea que temos da literatura galega no século XIX, de esguello, pero dalle é dicir, é un golpe na mesa bastante forte, é dicir, non é como está moi vinculado a historia do nacionalismo no país, claro, enténdese todo dunha forma moi diferente ao ter isto como precedente. É dicir, Rosalía aparece dunha forma moitísimo máis clara, por exemplo, entendemos moito mellor as posturas de Rosalía cando sabemos que antes de Rosalía xa había moito movimento tanto a nivel dos dereitos das mulleres como a nivel do socialismo. É dicir, por exemplo, Beramendi dicía Beramendi que é brillante noutras etapas históricas, pero neste caso concreto, no seu libro de Provincia a Nación, intentaba entender que a influencia do socialismo en Rosalía tiña que vir de Madrid, tiña que vir de que coñeceu a non sei quen, claro, porque resulta que a xeración anterior a Rosalía, daquela recibe a través do Liceo de la Juventud o Facho e a través de Ruiz Pons, por exemplo, está falando de socialismo antes. Ela tiña o libro de Proudhon na librería, sempre se fala dese detalle. Claro, porque Proudhon está facendo o Banco do Pobo con Ramón de la Sagra 2 anos despois da Revolución Galega. Entón, claro que ten o libro de Proudhon, claro que coñece os socialistas utópicos. Entón, eu creo que aí hai un cuestionamento moi forte que ainda non se viu ata que Extremos chega, pero entón sí que pode afectar tamén nesa liña. Personalmente, penso que ese plantexamento que se fai dun nacionalismo moi lineal, moi etapista, para min queda totalmente desmontado. Ao revés, eu penso que o que falábamos, se vamos mirando cara ao pasado, o que vemos son estoupidos revolucionarios con derrotas moi duras, pero que volven a renacer noutro sentimento nacional, noutro intento de levantarse, de autoidentificarse, que para min é unha palabra que ten moito peso en todo isto que estamos vendo. Por tanto, non sei, por moito grandes nomes que sexan ás veces, pois ás veces hai que cuestionar que naquel momento pudo ter lógica, eu non nego que é un libro moi bon, este que estamos falando, Provincia e Nación, no seu momento, tivo a súa lógica, pero cando hai novas probas documentais, pois ás veces hai que descontar cousas que xa están escritas. E falache nesta entrevista, de como tamén se acusa moitas veces a Faraldo, non sei, de un pouco menos de impulsivo, de non sei se chabacano, de non ter unha liña a seguir moi firme. Acabas de publicar un libro con Tempo Galiza no que se vai desmontar todo isto, porque como estamos falando, vemos unhas ideas feministas, vemos unhas ideas socialistas, vemos como fala de teoloxía, vemos que é todo o contrario, unha persoa que se preocupou moito de todo o seu pensamento, estruturou o mellor que puido na súa época, volvemos a insistir en que estes persoeiros hai nos que estudar na súa época. Eu penso que é un libro que tamén reflexa que Galiza, esas luces non viñan moitas veces, non caían aquí vindo dende Madrid, sino que absorbían o que estaba sucedendo na Europa, adaptábano e devolvíanllo ao pobo cun plantexamento propio e moi avanzado para a época. Sí, de feito, Barreiro fala de o que xe comentaba antes, de que é un mozo de ideas precipitadas, de síntesis fáciles, non sei como, non me acordo como define, pero bueno, como un arroutado, basicamente, que non ten nada estruturado. A crítica é que tanto che cita a Chateaubriand como que che cita a outro radical de esquerdas, non? Entón, que cita a todo o mundo, que fala de todo o mundo, que colle ideas dunha forma un pouco que mestura moi ecléctica. Claro, se lees a Christopher Clark, Primavera Revolucionaria, o libro que sacou sobre a primavera dos povos do 48, un tocho que sacou hai 2 anos, que é unha maravilla de libro para entender, é o último que se fixo, vamos, é unha pasada de libro. El di que había quen interpretaba a grandes pensadores deste momento tamén como un caixón de xastre que xuntaban ideas que non tiñan nada claro, claro, que nos anos 40
todos citan a todo o mundo porque non hai escolas totalmente estruturadas, entón todo o mundo é moi ecléctico, todo o mundo colle de todos os lados, que é o contexto e bota varias páxinas explicando que ese é o contexto dese momento. Entón, se colles o contexto dese momento, diz, claro, é exactamente o que lle atribúe Barreiro a Faraldo, que colle dun lado, colle do outro, claro, porque está a última do que está pasando e está pensando el tamén, igual que este que fai é o que está acontecendo en Europa nese momento. Entón, Sobre todo entendo, para pensar o que é o socialismo e a nación. Ainda claro, estamos a voltas a día de hoxe. tremendo, tremendo. Entón, seguimos pensando hoxe para máis daquela. El fai o mesmo que está acontecendo nesa etapa. Despois, que, claro, o mozo precipitado, pero claro, o mozo que é visto por todo o mundo como a alma e a mente da revolución, o líder da revolución, Biceto, despois, decir, a interpretación que hai a posteriori é que é el, tanto Murguía, como, decir, todos o ven como o nervio que turraba por iso. E se te pos a mirar as medidas que acorda o goberno galego, e incluso a estrategia de como subsumes dentro do teu movimento, como absorbes ese movimento progresista dos militares, como integras dentro. Integralo dunha forma, a revolución tan pronto se espallarase por resto da península, pero mentres non aconteza iso, en plan, o que ti querías, Solís e demais progresistas galegos de dependencia española, sen ningún problema. Pero mentres iso non suceda, o goberno galego que ten a máxima autoridade. Entón, no noso territorio legislamos nós, legislan, porque o que lle chama a prensa española Constitución Gallega, que son os puntos acordados o 16 de abril polo goberno galego, é espectacular. Entón, dis, claro, estratégicamente, este mozo que está dicindo isto antes, isto obedece a un plan, ou incluso, cando atopas na documentación do Arquivo Provincial de Pontevedra, que quen está transmitindo as ordes de Santiago son estudantes, tamén te das de conta de que aquí quen é o que está estendendo a revolución? Aparece na prensa que hai grupos de estudantes movéndose polas vilas para estender a revolución, incluso tes datos concretos de José Carral con unha pistola en cada man nunha besta roubada na feira de Lalín, berrando viva a revolución e lendo os manifestos. Claro, cando ves que son estudantes que se están movendo, que están transmitindo as ordes e a información, daste de conta que iso ten unha orixe clara e concreta. Cando a prensa española di que quen está detrás de todo isto é Faraldo, que é el secretario de la Patria de los Suevos, e chamalle así, tamén ves con moita máis claridade que é el. Despois, cando comparas co teórico líder da revolución para a historiografía española, que é Solís, comparas as trayectorias dun e do outro e as medidas que toman e as que non, que as medidas, por certo, ata do Porto di que son o goberno galego que nas toma, non a parte militar, é a parte civil a que está tomando, é dicir, Faraldo, Terrazo e os seus amigos, entón, daste de conta que son eles os que están facendo, os que están levando a liña, incluso a nivel militar, quen está dando as ordes aos militares é o goberno galego, son os que están marcando a pauta. Ata hai discusións por carta entre eles por non cumprir os obxectivos que se lle ordenaran e tal. E incluso o desastre final de Cacheiras, o goberno galego ten deseñado unha operación con canóns en Padrón, de atraelos ata Padrón, e ali emboscalos polas beiras a canonazos e acabar con De la Concha. Solís, ao principio, acepta iso, pero despois desobedece, e do Porto di que desobedece contra a vontade do goberno galego, que se sorprende ao velo marchar cara a Cacheiras sen permiso, e pon sen permiso, é dicir, quen está dando as ordes? Quen é o que desobedece? É el. Entón, o poder está no outro lado. E no momento que ves iso, ves que hai incluso o discurso de ir contra os impostos directamente, abolir o sistema tributario, recrutar utilizando os cartos do Banco de España e do Banco de San Fernando para pagarlle un salario aos campesiños para que poidan participar de forma armada nestas partidas que se crean. Iso tamén é outra medida moi estratégica, sabes que vas conseguir ter un coñecemento do país moi elevado. Implica que a persoa que está tomando, ou as persoas que están tomando esas decisións, ademais de que teñen unha formación bastante alta, tamén teñen un plan estratégico moi evidente. Eu creo que acusar a Faraldo de ideas confusas, precipitadas, cando ves todo o resultado de... Claro, perderon porque, en parte, Rubín era un traidor, parte militar, e en parte tamén porque Solís comete erros militares de bulto. Non ataca a Coruña cando se está producindo unha rebelión desde dentro por parte dos obreiros do interior da cidade, non escapa de Ferrol, tan pronto disparan 4 canonazos, volve outra vez para atrás, é dicir, non chega
vese que está refujando no enfrontamento todo o tempo, únicamente a Buceta o que captura o batallón de Málaga 110 prisioneiros, o que vai correndo cara á porta de Ferrol, e o que lle disparan o carnazo é a Buceta, ou que toma Pontevedra ao bruto entrando a cabalo como había que facer. Entón, ves que esa parte militar é a que é máis débil. Incluso no documental comento Juan Renales citando a Biceto, como Biceto decía, que por un lado estaba Faraldo a parte civil, que era avanzada, que tiña estrategia, pero por outro estaba a parte militar, que era o seu brazo que lle fallaba, entón que esa era a explicación da derrota. Entón, eu creo que con iso queda bastante claro. É unha derrota como se deron moitas outras. Eu tamén frustramos moito o día da estrea en Compostela. As revolucións poden fallar, obviamente, como fallou esta revolución. O que pesa máis en moitas veces, eu pensaba na Comuna de París, tamén foi un fracaso, pero foi algo estudiado totalmente, posto sobre o papel, aprendendo as leccións do que fallou. Ti falabas de moitas veces, incluso aquí, se tivo a conciencia de ter que tocar a banca, ter que tocar certas cousas que non se tocaron naquel momento. A día de hoxe eu penso que é cando estades a facer o traballo de reflexionar sobre todo isto, que moitas veces dunha derrota pode nacer unha conciencia nacional, pode nacer unha folla de ruta que a día de hoxe estamos a facer. E volvendo a Faraldo, eu diría, temos unha débeda con Faraldo e como se podería pagar esa débeda? Ben, antes quería facer unha cousa que quería comentar, ao final, como me estendo así polas ramas con tanta facilidade, que é que a nosa derrota vai marcada tamén na derrota que hai da primavera dos povos en toda Europa. E a fase seguinte, que é unha fase culturalista moito máis moderada, é consonte tamén o que está acontecendo en todo o resto de Europa. É dicir, a primavera dos povos do 48 fracasa estrepitosamente, e o que vai haber despois é unha fase de paso atrás e ir construindo de outras formas, tanto a nivel nacional nos nacionalismos europeos, como a nivel social, como a nivel político, co tema da República. É un momento que entra Napoleón III, acabas a Segunda República Francesa, etc. Entón, é un momento de repregue das forzas de cambio nos anos 50. Eu creo que é así como debemos interpretar a nosa, porque explica o rexurdimento moito máis moderado e todo iso. Despois, o da débeda con Faraldo. É terrible o de que morrese en Granada, que fose enterrado ali e que a tumba non poida atoparse pola reforma do cemiterio que se fixo a finais do 19. El, que é o promotor, o que crea a idea de Museo de Gallegos Célebres ou Panteón de Gallegos Célebres, Panteón de Galegos Ilustres, que aparece no ano 1845. Resulta que a día de hoxe non ten ninguna placa, e incluso pon non hai unha placa que non lle atribúe a él a creación desa idea, senón que lle atribúe, creo que a Murguía, na propia entrada. Entón, hai unha débeda con el enorme de grande, tanto como pai da teorización da nación galega en termos modernos, en termos do Estado-nación actual, como incluso a nivel dos movimentos sociais ou a nivel incluso tamén do feminismo. Porque defender a emancipación completa das mulleres en 1845 non ten moita comparación en ningún territorio da península. É dicir, non, vamos, xa xuntar as tres cousas nun único discurso ainda é moito máis complicado. Entón, eu creo que temos unha débeda enorme con el. Se fósemos un país diferente, un país un pouco máis parecido ao que soñaba el, seguramente habría rúas Faraldo ou prazas de Faraldo ou estatuas en vez da única que temos, que é a de acá en Betanzos. Pero non hai nada diso. Está totalmente escurecido. Se que estamos aquí moi preto de Betanzos, eu deixo a idea de que se podían facer tamén seminarios anuais ou se podían facer algunha xornada de estudos nesa vila que tamén tanto lle debe a Faraldo, porque temos que ter claro que o que estamos a falar é todo o contrario do que se acusou. É unha persoa con pensamento moi claro e que todo o que ven despois bebe tamén de todas estas persoas que deron unha paso en fronte e puxeron temas, como ti estás dicindo, o feminismo, o socialismo, a nación. Falamos da literatura, que, como te dixes, daría para debatir moito, pero hai que revisar todo iso pensando en estas persoas que realmente fixeron a revolución moi no seu contexto europeo, pero moi propio tamén na Galiza. Quería preguntarche tamén por esa cousa de mezclar a animación, a música, o documental está moi ben pensada. Eu non vou facer aquí spoiler, porque supoño que moita xente ainda querrá ver este documental por primeira vez, pero é certo que ese final é forte. Costa moito que non asomen as vaguas cando estás vendo o final deste documental. Está moi ben pensado todo, moi ben integrado.
levou 2 anos facelo e tamén ten moito que ver con que Cris Rodríguez fixese o guión tamén, que foi quen ideu a forma de contalo, e despois o traballo da empresa de animación que tivemos, que son unha empresa portuguesa, estivemos traballando con compañeros de Portugal, unha experiencia maravillosa, por certo, eran 4 ou 5 en total. Estiveron facendo con iso. Despois tamén, o tema da música, os grupos galegos que cederon desinteresadamente as súas pezas para poder ilustrar este momento. As pezas sí que foron moi pensadas de cales queríamos e con que ideas ilustrar, entón as animacións fixéronse a partir da propia música, que quedou así bastante ben pechadiño. Eu creo que sí que produce un efecto bastante potente, sobre todo tamén porque é algo que dicía Manolo Gago, o de que nunca nos visualizamos, nunca non temos imaxe de nós mesmos, non? Na historia. Entón, vernos nunha batalla con música nosa, con orquestra sinfónica tocando, integrando iso nun relato histórico, é novidoso nese sentido, que non debería serlo, pero sempre ten que ser unha imaxe inferiorizante ou cómica ou folclórica. Resulta que nos vemos na historia protagonizándoa e vencendo, incluso en algún momento, non vou facer máis spoilers tampouco, e outras veces resistindo ata o final ou que sexa. Entón, esa imaxe de nós mesmos, eu creo que é unha das cousas que máis está a chocar tamén a xente, algo que foi pensado xa previamente, e aí Manolo Gago tivo moito que ver tamén, hai que dicilo, foi unha das mentes que nos axudou moito, está axudando moito en todo, de feito, e niso notase moitísimo. Resulta curioso esa reafirmación tamén no audiovisual que bebe tamén de outros moitos povos que a día de hoxe están a utilizar ese mecanismo para ter conciencia de si, como tamén está pasando no caso de Galiza. Iba a dar paso a Miguel para ver se hai algún comentario, pero antes quería facerche unha pregunta. Logo a volta dos comentarios do YouTube fareche a final. Pero agora que falas de Portugal, como é esa relación tamén ca historiografía? Non sei se existe algún movimento o que pode de acordo. Resulta complicado isto. É complicado, igual, eu creo que igual de complicado co que pasa na Ilha de Media co Reino de Galiza. De todos os xeitos, incluso para os compañeros portugueses, cando tiveron que ilustrar partes ou coñecer o que estaba acontecendo aquí nese momento, iluminábase tamén o tema de, claro, a Revolución de María da Fonte, ao mesmo tempo. Entón, como pode ser que isto non coñecen por nós e logo coñecen por si. Entón, sí que ves aí ese paralelismo co deles, que está totalmente por estudar tamén, porque sabemos que hai elementos, sabemos que a nosa guerrilla resistente é apoiada polos setembristas que entran no goberno de Portugal, sabemos que hai unha rede para levar fuxidos a Portugal, aparece na prensa belga, ten estudado Cortizo, que lle chama o Club do Porto, que son os liberais que se reúnen, expulsados de Galiza, que se reúnen periódicamente en Porto. Sabemos que a partir de aí, como Buceta reorganiza a todos os exiliados que pode para facer unha guerrilla contundente no verán e no inverno do 46. Entón, aí hai unha relación moi potente. Incluso a prensa di que a Revolución de María da Fonte que toma un carácter político a partir da rebelión de Galiza. Por qué? Porque nos primeiros estoupidos, que son así un pouco espontáneos, contra as novas leis de sanidade que obrigan a dar conta de que os enterros teñen que ser desta maneira e non podes enterrar a xente alrededor da igrexa como facemos nós, como se facía no norte de Portugal, senón que tens que facelo nun cemiterio apartado, como manda o modelo francés, que hai que facer para que non haxa, ten sentido polo tema de non contaminarte, non enfermarte tamén, bueno, aí é un dos estúpidos, tamén o tema da peste pataca que está afectando o norte de Portugal e tamén a reforma tributaria que se está aplicando en Portugal tamén cos Costa Cabral nese mesmo momento. Entón, hai unha serie de factores que son parecidos aos nosos e que provocan estúpidos iniciais. Pero dice tamén que non colle carácter político a revolución ata mediados de abril. Entón, a prensa acusa aos galegos e as galegas que participan neste movimento de ser os que producen o efecto da revolta en los pacíficos habitantes del Miño. Do tal, en plan, botalle como que hai complicidade. Iso é moi interesante, hai moitísimas cousas. Está Cortizo investigando agora, está facendo varios traballos sobre esta relación galego-portuguesa tamén neste momento histórico. El controla moitísimo, é unha pasada, unha fonte de coñecemento interesante. Que é unha persoa que estaba aí estudando isto tamén, pero claro, non saía tanto, non se coñecía tanto, estaba facendo a nivel moi académico, moi concreto dos
dos movimentos de exiliados, sobre todo, tanto os portugueses para aquí como os galegos para ali. Entón, non se vinculaba tanto o problema tamén destas cousas coa revolución en sí, e dis, claro, pero que isto está todo moi... Non había unha narrativa que unise todos os distintos fíos. Agora, co documental, eu creo que xa empeza a aparecer, vamos. Esperemos que ese fío de a froitos pronto que nos deixe arroxar luz a todas estas cousas que parece que obviamente teñen unha relación que compre descubrir. Bueno, eu tiño pensado sacar o libro gordo disto a finais deste ano, comezos do ano que ven, e ainda me falta investigar moitísimo máis os arquivos e comezar despois o que é a redacción final, e con iso pretendo dar un argumentario sólido para a nova perspectiva do asunto. Entón, con iso creo que... Porque isto está moi ben para dar a coñecer, pero para fundamentar solidamente o asunto, creo que é mellor sacar unha cousa moi grosa e moi difícil de rebaixar. Esa era a pregunta que che iba a facer, era a resposta que quería escoitar, o sea que perfecto. Pois, gracias. E pregunto a Miguel, non sei se ten algún comentario. No, comentarios non temos ningún. Comentarios non temos ningún, pero teño si algún comentario que facer eu persoalmente. Eu quería facer un comentario, pero xa falaches ti tamén, sobre o asunto da animación, que a mí no documentario pareceme un acerto tremendo, non? E somente vou dicir unha cousa, tampouco quero facer spoiler, pero solamente vou dicir unha cousa, e é que eu cada vez que paso por ese lugar vexo esa escena. Cada vez que paso por ese lugar vexo a escena que se reflicte na parte final do vexo a esas persoas entrando por ese lugar e situándose nese mesmo lugar onde se sitúan. Vexo, sí. Veñen ali. Ademais, sempre que imos a ese lugar, pois é por unha razón, non? Por unha razón de que nos estamos mobilizando por algo, entonces dá a sensación de que realmente están con nós. Nada, eu que solamente quería preguntarche, creo que é importante que nos digas onde se vai proxectar próximamente o teu traballo, César. A ver se me lembro de memoria, porque collemos 2 semanas agora, estábamos mantendo unha liña demencial de presentacións de a 5 por semana prácticamente, foi a última semana. Paramos porque eu teño que corrixir exames dos rapaces e facer as avaliacións estas últimas 2 semanas, entón fixemos un parón e agora, cando acabemos con isto, volveremos outra vez. Entón, a ver se me acordo de todo. O día 26 vai haber a presentación do libro en Ferrol. O día 30 vai ser a proxección na Coruña. O día 2 vai ser a proxección en Vigo. O 3 en Mondariz. O 4 imos estar presentando o libro na Feira do Libro Anarquista na Coruña, e o día seguinte, que é o 5, imos estar presentando o libro, asinando nunha das casetas da Feira do Libro de Vigo. E o que se vai a partir de aí, non me acordo. Pero digo, che, o 18 en Betanzos. O 18 en Betanzos. Pero iso xa era moito máis para lá. Entón, sí, vai haber moito máis xente tamén polo medio, pero xa se me escapan totalmente da memoria. É dicir, está indo bastante ben o asunto das proxeccións. A pesar de que estamos no verán e que vai unha calor terrible, e que chama máis a estar tirados na praia que a meterse nun sitio a ver o documental. 18 de xullo en Betanzos, por certo. 18 de xullo en Betanzos. Sí. Está aquí, non? Sí. Bueno, sempre se pode levar o libro para a praia que non ocupa lugar. Sí, tamén é certo. Nada, sempre un placer falar contigo. Levo a boa nova de que vai haber un libro, o sea que volveremos charlar máis cedo que tarde. O sea que nada, obrigado por este traballo e moi contento de ver que a repercusión desta investigación realmente vexo que incide en donde ten que incidir, que no pobo galego, que realmente axudache a descubrir unha etapa da nosa historia que estaba realmente oculta ou mesmo mal interpretada. O sea que obrigado, de verdade. Obrigadísimo eu por vir aquí, xa sabes que me encanta. Disfruto moitísimo contigo. Obrigado. Moi ben, obrigado, entón. Finalizamos.